O Consello da Xunta deixou importantes anuncios. Destaca a chegada da multinacional chinesa SAIC a Ferrolterra, a nova oferta récord de FP e os cambios nas alertas meteorolóxicas para o deporte acuático. A Xunta declarou proxecto industrial estratégico o desenvolvemento inicial do complexo industrial da empresa chinesa SAIC en Galicia. O proxecto contempla a creación dunha planta de fabricación de vehículos no porto exterior de Ferrol e dun centro logístico nas Pontes. Podemos anunciar que a multinacional china SAIC vende solicitar oficialmente a tramitación do seu primeiro proxecto industrial que vai facer en toda Europa e que estará aquí na nosa terra en Galicia. E que, consecuentemente, con logo desta solicitude oficial de SAIC, a Xunta, no Consello de hoxe, acordou a súa declaración como proxecto industrial estratégico. O investimento inicial roldará os 200 millóns de euros e prevé a creación duns 1.000 empregos directos, outros tantos indirectos, en máis de 300 postos nas Pontes. A previsión é iniciar as obras en 2027 e que a fábrica este operativa no 2028. A previsión é iniciar as obras no ano 2027 e que a fábrica estea operativa antes de que remate o ano 2028. Por lo tanto, xogamos con prazos e con trámites logo dun traballo de preparación moi concienzudo que agora tamén haberá que seguir e executar tamén con moita precisión. O investimento inicial é de 200 millóns de euros e o obxectivo de produción nesta fase é de 120.000 vehículos ano. Noutro dos acordos do Consello, a Xunta aprobou a actualización do protocolo de alertas meteorolóxicas para as actividades deportivas acuáticas e náuticas. Ata agora existía unha normativa homoxénea para todos os deportes, pero agora teránse en conta as características específicas de disciplinas como vela, remo, piragüismo ou surf. A medida responde ás peticións das federacións e busca mellorar a seguridade sen paralizar actividades que poden desenvolverse con garantías. Hoxe aprobamos actualizar, por lo tanto, este protocolo cando se trate de actividades náuticas e acuáticas e asa unha alerta meteorolóxica. Hai varias novidades. As principais, moi rapidamente, decilles que no caso da alerta laranxa por choiva, seguirán suspendidas actividades deportivas no exterior, pero, en cambio, poderán facerse excepción nos deportes acuáticos. No resto non, pero nos deportes acuáticos sí. Na alerta laranxa por fenómeno costeiro suspenderase todo o deporte no mar, salvo os que se levan a cabo en aguas resgardadas, rías e baías, e, cando falamos de surf, establecense uns criterios técnicos para decretar a suspensión. Ondas de 4 metros, evento que chega a 47 nós. E, cando haxa vagas de calor, será a Comisión de Alertas Meteorolóxicas a que decida se suspenden as actividades deportivas e o programa SOGADE e non se suspenderán os deportes que se realicen no litoral. En materia educativa, o Consello da Xunta presentou a nova oferta de formación profesional para o vindeiro curso. Galicia superará por primeira vez as 50.000 prazas de novo ingreso, con máis de 1.000 prazas adicionais e 44 novas titulacións. Un ano máis volve a ser un récord na oferta, porque tamén sube moito a demanda, e case 1 milleiro máis que no curso que está a piques de rematar, e volve a ser a cifra máis alta da historia na oferta de prazas de novo ingreso en formación profesional. Entre as principais novidades destaca a posta en marcha do primeiro dobre ciclo internacional de FP nun centro público de España, que combinará o currículo galego co británico. Que poñeremos en marcha o primeiro ciclo internacional de FP nun centro público de España, e vai ser nun centro público de Galicia, o Instituto Fernando Wirth na Coruña. Vai combinar o currículo galego-británico, permitirá obter unha titulación internacional, válida en moitos países, ademais de España e Gran Bretaña, e o ciclo, o que afecta, esta primeira iniciativa é o ciclo superior de desenvolvemento e aplicacións multiplataformas. Insisto, primeiro ciclo internacional de FP en España. Por último, anunciouse que a Xunta presenta xa a demanda judicial para reclamar ao Estado a documentación enviada á Comisión Europea sobre a prórroga da concesión da AP9. O Goberno galego levou o caso á Audiencia Nacional despois de que o Ministerio de Transportes negase o acceso á información. Alfonso Rueda defende que Galicia ten dereito a coñecer a posición do Estado nun asunto que afecta directamente á comunidade. Pero a Xunta defende que o traspaso non se pode facer a calquera prezo, ten que vir acompañado dos recursos económicos necesarios e, dende logo, a proposta que coñecimos a semana pasada presente unhas enormes diferencias para mal respecto do que aprobara por unanimidade o Parlamento galego. E, dende logo, o que non ten ningún sentido é que Galicia se pretenda que Galicia asuma unha infraestructura que está suxeita a este proceso de infracción
sen coñecer todos os datos sobre a súa situación e vendo que Galicia podería ter que asumir os custes económicos derivados do que finalmente se decidirá por unha prórroga que non acordou a Xunta de Galicia.